Foi un visto e non visto. O comercial deixou o seu vehículo aparcado xusto diante desta xoiería e saiu a tomar un café co seu dono, un cliente habitual, a un bar situado a escasos 50 metros. Cando saiu, minutos despois, o coche xa non estaba. Dentro había un mostrario de xoias de ouro dun importante valor que se levaron os delincuentes antes de deixar o coche abandonado no polígono silledense. Ali, presuntamente, outro vehículo estaba os agardando para escapar. Foi a plena luz do día, contra as 12 da mañá. Todo aconteceu tan rápido que nin o comercial nin o xoieiro se percataron de nada. Enseguida deron parte á Garda Civil. Unha veciña declarou minutos despois que viu sair a gran velocidade un vehículo escuro en dirección a Lalín, cuxas características coinciden coas do coche do viaxante. Tamén outras persoas aseguraron ter visto movimentos estranos pola vila á hora do incidente. Todo apunta que os delincuentes levaban tempo seguindo a vítima. Tiñan estudados os seus movimentos e este martes a xogada saíulles perfecta. A Garda Civil investiga agora os feitos.